É a cara máis coñecida do Camiño Portugués a Santiago, tamén o seu principal valedor, un papel que agora se lle agradece cun gran mural que decora a fachada dunha vivenda da Rúa Gorgullón en Pontevedra, en plena ruta xacobea. Agradecido e moi contento, non, de que na cidade pues, te recoñezan ese traballo, pero eu quero aproveitar para brindar yo que aí eu son a imaxen do Camiño, pero que detrás de min hai moita xente e que aí nese mural están representados pois todas as xentes do Camiño e toda a xente que axuda de maneira anónima. A principios dos 90, Tino Lores apostou por revivir o Camiño Portugués. Dende entón comezou un periplo para devolverlle unha vitalidade que hoxe en día está nuns niveis inimaginables. Ata o 30 de xuño, 43.000 peregrinos retiraron a Compostela tras percorrer esta ruta. Despois de, como tú decías, 30 anos que levamos traballando por o Camiño Portugués desde o ano 93 e no albergue pois, desde o ano 99. Vamos a facer agora o día 11 de xullo pois 23 anos que abrimos este albergue e que estamos aquí acollendo peregrinos e que é un disfrute para nós e que pasámoslo ben e ao mesmo tempo pois, bueno, facemos unha acollida e facemos real e aquilo de Pontevedra e Boavila de ver a quen pasa, non? A obra enmarcase na iniciativa Las Estrellas del Camino, impulsada por Estrella Galicia. Con ela búscase amosar o factor humano do Camiño de Santiago. No portugués hai murais en 9 das 10 etapas. Nas outras cidades non están tan integrados no Camiño como no caso de Pontevedra, porque eu vin que os persoaxes que están no Camiño Portugués só son eu que está no Camiño, os outros son pois, un que fai campanas en Caldas, un que fai os galos de Barcelos, outro que é un fotógrafo de Ponte de Lima. Cada unha das pezas está acompañada dun código QR. Co seu móvil os peregrinos poden acceder a toda a información sobre os protagonistas dos murais. E o que queremos é que veñan máis e que as xentes do Camiño, que vos, os medios de comunicación e todos, sigamos facendo este traballo que está aí e que é fruto de todos e que é bo para a cidade, porque ao final tamén se traduce en termos económicos. O mural que retrata Tino Lores é obra do artista portugués Daniel Eime e tense convertido nunha mostra clara de que Lores si é profeta na súa terra.